Os proxectos promovidos ou participados basicamente por entidades locais do territorio do Río Miño Transfronteirizo son 7: Esmar Miño, Bici de Río Miño, Axenda de Cooperación Cerveira Tomiño, Río Miño Destino Navegable, que son as Eurocidades Salvaterra Monsao e Tui Valença, a Unicidade Eurocidade de Valencia Tui, un proxecto promovido únicamente polo ECT Río Miño, que é o Red Lab Miño, e un que hai somente un concello, que a Cámara Municipal de Vila Nova de Cerveira, que é o Migra Miño. O investimento total son 7,5 millóns de euros, dos cales recibimos un 75% de subvención FEDER de 5,6 millóns e algo mil. Hai tamén unha serie de oficinas de turismo, promoción cultural en cuanto a festivais, en cuanto a foros culturais, en cuanto a posto en valor da cultura inmaterial como os tesouros humanos vivos. Elaboramos proxectos de sendeiros que esperamos neste novo marco comunitario poñelos en execución. Elaboramos ou fixemos xornadas de promoción do territorio en cuanto a turismo e gastronomía. Río Miño Navegable, que escoitades falar del porque é o primeiro barco que cruza o Río Miño, polo menos neste século.